Ola, son Luis Fernando Saavedra Varela e Lemos, señor do Couto e fortaleza de Miraz, na terra de Friol, pero asentado familiarmente nesta boa cidade de Lugo. En 1763 encarguello o arquitecto Xosé González Sierra, discípulo de Ferro Caaveiro, este pazo que aquí vedes, ben preto da catedral, no corazón do Burgo Vello de Lugo. Ainda que do tempo do barroco, resulta bastante sinxelo por comparanza de outros pazos. Tamén é verdade que nos éramos ricos, pero non tanto como a outros fidalgos. Aí tedes a portada, moi característica das obras de González Sierra, e o frontón triangular, con o seu escudo de armas. No transcurso do tempo, o pazo deixou de ser residencia nobiliaria e, de feito, hoxe, a xente de Lugo non lle chama normalmente pazo, pois é máis coñecido polo nome de Portón do Recanto, que así se chamou un famoso restaurante que hubo nel. Como anécdota, direivos que nese restaurante celebrouse en 1973 o banquete de bodas de Uxío Novoneira, o gran poeta do Courel e de Lugo, autor dos Eidos, da Letanía de Galicia e do Vietnam Canto. Atopámonos nunha zona moi característica da cidade, que conserva en gran parte a súa estrutura urbanística medieval, aínda que os seus edificios máis representativos son do tempo do barroco e do neoclásico, estilos que en Galicia tiveron características propias moi acusadas.